Son Eva Teijeiro, recomendo as Estacións do Lobo de María Reimonde do seu ciclo dos elementos, porque neste libro latexa a liberdade e a forza das aprendizaxes vitais que nos levan a ser quen somos e a escoller a nosa propia manda. A ela non lle interesaba nada diso. Se algo aprendera finalmente, fora a escoitarse e recoñecerse. Asumira por fin que era rara e que ser rara era o mellor que lle podía pasar a unha na vida. Sentiu a plenitude de estar soa, pero con Philip e Gaia ao alcance das xemas dos dedos, a súa manda, a súa liberdade que iba crecendo día a día, fora dos marcos. Levantouse e decidiu deixar saír os pensamentos. Organizou o espazo que reservara para pintar, onde a luz era clara e meridiana, e comezou a facer por primeira vez un rostro humano, un rostro descoñecido. Deixouse levar polo carbón, sen pensar. Esborranchou e precisou, afinou e retocou, perdouse no tempo e no espazo. Ata que o ver avanzar o debuxo comprobou que a faciana era a súa, que a descoñecida era ela mesma. Para ceibar os lobos que levamos dentro de nós mesmas e que nos foron roubados por aqueles contos de carapuchiñas e príncipes.